Ola, eu son Lola Tourón, son cesteira e formo parte da Asociación As Espigadoras, que é unha asociación que nos dedicamos á recollida e posta en valor e nova difusión de os oficios tradicionais. Traballamos con todo o proceso da lá, desde que sale da ovella, pois o lavado, o escarpullado, fiado, tinguido, con tintes naturais, e tamén posteriormente o que é o traballo de tecido, tanto tamén o traballo de fiado, claro, e despois o que é o traballo de tecido, tanto con gancho como con calceta, de 5 agullas, facendo calcetíns e, diferentes procesos. Traballamos tamén todo o proceso da cestería, todo é moi amplio, pero unha grande parte do proceso de cestería de xeito tradicional, o sea, identificando, recollendo os materiais e procesándoos, recollendo no monte todos os materiais ou nas nosas fincas, porque tamén temos pequenas plantacións de vimbio, e recollendo eses materiales e procesándoos. Traballamos coa técnica de colmo, que é unha técnica que se facía con palla de centeo e corteza de silva, que está prácticamente desaparecida. Traballamos o vimbio en todas as súas versións, e traballamos tamén estructuras de vimbio vivo e de vimbio morto, peches de fincas, cabanas e outros elementos decorativos de xardinería ou así. Tamén recuperación de cousas que están prácticamente extinguidas, como pode ser o capelo ou a coroza. Estamos traballando ahora mismo en ese tema con outra persoa que está colaborando con nós. Facemos tamén, traballamos con plantas mediciñais, interesanos moito a identificación das plantas mediciñais que temos na zona, e tamén temos un pequeno cultivo na nosa propia horta, onde hai 50 e pico variedades de plantas mediciñais, coas que experimentamos, facemos ungüentos, destilamos, facemos xabóns, vamos probando diferentes produtos, e tamén menciñas, tipo tinturas, cousiñas que vamos precisando para o noso uso habitual. Difundimos todo isto a través de obradoiros de formación que se poden ver na nosa páxina de Facebook, e tamén temos un Telegram donde se pode a través do cual se pode recibir información, que se chama As Espigadoras. E estamos na zona de Portomarín. Facemos o traballo principalmente en diferentes aldeas desta zona, pero tamén en outras partes de Galicia onde nos chaman ou onde se fai grupo para facer unha pequena formación. Colaboramos con diferentes entidades, como a Universidade, no proxecto de aprendizaxe e servizo, recibindo estudantes que queren colaborar con nós para facer un traballo sobre algunha das cousas que estamos facendo. E temos tamén un pequeno documental que fixeron eles, que está colgado no YouTube, no canal de As Espigadoras. Despois, parecenos moi importante a conservación das sementes tradicionais, entón tamén facemos traballo de recollidas nas nosas hortas, e algunha vez se fan formacións para ver como se recollen e se procesan estas sementes tamén. E despois sementamos as nosas propias sementes sempre que é posible, e tamén facemos un intercambio aquí en Cabo Recelle, que suele ser en febreiro ou así, e que é libre, pode vir todo o mundo coas súas sementes e levar pois o que haxa no encontro tamén. Parecenos moi importante a conservación e a difusión de todas estas cousas que son saberes tradicionais que se están perdendo cada día, ou que xa se perderon, e que consideramos que en estas labores está todo o coñecemento que precisamos, tanto a cestería para a bioconstrucción, estructuras, te podes facer a casa completa coas técnicas de cestería, co traballo da lá podes facer todas as parte das prendas que precisas para vestirte, que ademais son naturais, abrigosas.
E tamén respetuosas co medio, porque as ovellas tamén hai que rapalas, chega un momento que non precisan esa capa e non a soportan cando fai calor, entón tamén hai que quitárllelas, así que é un aproveitamento tamén de esos materiais. Tamén tamén o liño, que tamén cultivamos a pequena escala, e simplemente para, a modo simbólico, ¿no? Pensamos que o máis importante para que o rural siga vivo é habitalo, por eso empezamos por aí. Prácticamente todas temos un vínculo ou vivimos no rural, e pensamos que a calidade de vida está aquí, tanto pola calidade do aire, como pola produción dos propios alimentos, como pola calidade de auga, cousa que cada vez é máis difícil seguir mantendo, porque as augas xa están contaminadas pola mala praxis que se fai co tratamento de residuos, pero pensamos que en realidade estas cousas, a calidade de vida está aquí e podemos conseguir que vaya mellorando pouco a pouco, así que nada, dende o rural, que é necesario para os que vivimos e para os que non viven, porque a calidade do aire, como decimos, pois vai depender do uso que se faga do rural tamén, e a calidade dos alimentos que se consuman nas cidades, e a calidade das vacacións que teñan a xente das cidades, e a calidade do benestar en xeral, pois está aquí. Así que invitamos a participar do rural, que é de todos.